Andrea me nominó, aquí me vai ver. Bueno, aquí estamos, antes de ir para traballar á tarde, vamos a facelo. Pasamos aos nominados, que a primeira vai ser miña tía Rosa María Lores Vila, por ser tan vacilona e tocar os cojones todos os días. De segundo, vamos a nominar a Gustavo Escudero Abal, porque penso que non vai ter a forza de voluntad para facelo. E por último e terceiro, a miña prima Tania Roma González, aínda será para ver o Velázquez facendo isto, así que allá vamos, chicos.